Tras ter coñecemento da intención da Consellería de Educación de atender algunhas das demandas das AMPAs de Rianxo, o BNG preguntará no Parlamento sobre as previsións da Xunta no relativo á incorporación de especialistas e mestres de apoio. Parece ser que a raíz destas mobilizacións precisamente dos pais e nais das AMPAs de Rianxo e das direccións dos centros da comunidade educativa e a raíz tamén do Bloque Nacionalista Galego registrar a pregunta no Parlamento, parece ser que nos últimos días desta semana que acabou houbo algún movimento por parte da Consellería de Educación. Ahora ben, son movimentos que son absolutamente improvisados, que van a golpe precisamente de movilización tanto da comunidade educativa como dos grupos políticos e que non resolven o fondo da cuestión. E o fondo da cuestión é que temos un número importantísimo de nenos e nenas nos colexios de Rianxo con necesidades educativas especiais que non se están atendendo. Piden á Educación que deixe de poñer parches e asuma os compromisos adquiridos cos sindicatos, cumprindo coas ratios do alumnado e a atención ás necesidades específicas de apoio educativo. Agora mesmo temos noticias de que no Colexio Castelao e no Colexio de Araño van a intentar paliar, non solucionar, pero paliar a situación. Pero no Colexio Brea Segade aínda está a cuestión por determinar. Non pode ser que a propia Consellería, despois de asignar un pacto cos sindicatos, por certo, cos sindicatos minoritarios, a CIGA, que é o sindicato maioritario no ensino, xa advirteu naquel momento que ese pacto non solucionaba nada, pero en todo caso non pode ser que incumpra a sinatura dos acordos aos que a Consellería chega. E non pode ser que a día de hoxe, xa comezado o curso, teñamos pais e nais absolutamente desesperados porque os seus nenos con necesidades educativas especiais non saben aínda como van a ser atendidos, cantas horas van a ser atendidos e se van ter unha atención completa. Consideran os nacionalistas que a calidade educativa do ensino público non pode depender de solucións temporais, senón que se deben atender ás necesidades estruturais de cada centro.